Co galo da celebración do Día das Letras Galegas queremos facer un chamamento a toda a poboación para que se una a unha acción popular colectiva o 17 de maio pola noite, no que pretendemos que todo galego e galega saia á rúa cunhas tesoiras a recortar os cartaces españolistas e normativistas. Na Galiza o N non ten mostacho. Recórtalle ese mostacho ao N e convírteo nun NH, unha grafía realmente galega. Coa cedilla é un pouco máis complexo, pero ti, se dubidas, quítalle o Z, poñe cedilla, non vai a ser que. E IES na Galiza temos máis que de sobra. Todos eses IES que sobran son IES españolistas. Colle o marker e borra ese I que, por exemplo, se atopa en palabras como manifestación, cando tranquilamente podemos dicir manifestazón, dun xeito moito máis galego. E lembra que en galego ningunha palabra remata en N, nen sequera Citroën. Quítalle ese N e remata a palabra en M. Un final moito máis galego para unha palabra moito máis galega. Viva o Día das Letras Galegas! Viva o Día das Letras Galegas!